sensación. Vou contar o meu caso a ver se hai explicación. Gustos, sabores e cheiros, toda esa información chegando a min, chegando ao meu cerebro, sempre confusión. Palabras, ruidos, colores, todo me produce excitación. O meu nariz busca un cheiro, arde lume nos meus ollos, un zumbido nas orellas, epilepsia nas miñas mans, a miña lingua que se molla. Teño ganas de atacar, teño que masticar, cortocircuito cerebral. Trastorno mental transitorio. Trastorno mental transitorio. É a ciencia o que me di que o cerebro electricidade é parecido a un microondas, un fluido moi eléctrico, pero se hai cortocircuito se produce unha avaría que sería transitoria, que sería temporal. Trastorno mental transitorio. A miña vida é un trastorno mental transitorio. A miña vida é un trastorno mental, trastorno mental, trastorno mental. A miña vida é un trastorno mental transitorio. Eles din que é transitorio, pero non coñezo outra sensación. Sempre quero atacar, sempre quero mastigar. Incluso se cometo un delito poderío justificar que son víctima de un trastorno transitorio.